cousas, e hoxe estamos ca asociación de Castro de Laxe, iba a decir cultural, pero é moitas cousas máis. Entón, pois é mellor que se presenten e que parte da directiva que hoxe está aquí con nós, pois que nos conte un pouco pois como xurde a idea da asociación e quenes estades na directiva e, bueno, e cousas que queredes facer. Bueno, pois nada, eu son Alberto, son vicepresidente da asociación a título posto. Bueno, resulta que nós tiñamos nunha época non moi lonxana, pedimos un centro cultural, creamos unha asociación, logo por motivos de traballo, etcétera, esa asociación se disolveu, quedou o centro local, que tardou moito en conseguir o pobo. Como estaba parado completamente, decidimos aquí xuntarnos con un par de cervezas, Marcos máis eu, e dice, vamos a tirar desto. Bueno, eu xa andaba tirando das ollas, e a min tamén. Entonces decidimos, oye, vamos a poñer en marcha isto, a ver que xuntar xente, mirar sobre todo eso, polo pobo en todas as maneiras, tanto veciñal como recreativa, como cultural. Un pouco queremos tocar todos os paus para intentar poñer este en valor e darlle aos nosos maiores e aos nosos pequenos, darlle un pouco de saída de todo. Entonces, aquí o que nos contas que xuntouse un pouco a fame que as ganas de comer. Tal cual. E bueno, as inquedanzas polas veciñas e polos veciños, pero hai máis xente aquí na directiva. Non sei se vos podedes presentar e contarnos un pouco quenes sodes ou, bueno... Eu sou Mari Carmen Otero, ofrecínme para ir de secretaria. A verdade é que aquí no noso entorno se mantén un espírito bastante tradicional do que é a unión veciñal. Ahora mesmo tamén sabemos que hai expansionismo das carreteras, das vías, e todos convén estar unidos para ver que quedemos protegidos nese sentido, e tamén ese vínculo que ven de atrás do sentido de comunidade, pois explotalo, digamos, non? Ahora mesmo hai moita xente nova, aparte dos maiores que estamos jubilados e dispoñemos de un poquinho máis de tempo, pero na xunta directiva hai xente nova que tamén é moi importante que se aporte, non se veu no Entroido, ver nenos, ver de todas as idades, eso é un luxo, e confío en que de aquí salgan cousas bueno, bonitas e que nos unan ainda máis. Quero puntualizar unha cousa, a parte de secretaria tamén é a nosa correctora. Cando cometemos algunha falta de ortografía, non está encima. Isto é de formación profesional, pero bueno. De mestra, claro. Si, está de mestra. Bueno, que quen ven xente, claro. A mí, como sempre, me liaron de presidente. E nada, bueno, sempre me mola, me gustou facer cousas para o pueblo. Como xa sabedes, tamén fago as festas de Castro. E nada. Case todos os anos. En todos. E nada. Bueno, a min o atractivo de facerme un dos directivos daqui foi ao ver aos compañeros estes a cualificación deles, foi un dos incentivos que eu me interesei por formar parte da directiva. Unha das cousas que máis interesantes que se van a facer aquí é buscar os arreglos de camiños, todo o que vexamos mal e todo o que os veciños nos comenten a nos, tratar de facer ver ao ayuntamiento, así como as actividades culturales, excursións, queremos tamén facer para a xente maior, e se pode ser tamén para os cativos, algúns que nun futuro patinen no colegio, a ver se tratamos de facer algunha pasantía ou algo para que veñan aquí. É eso que se está facendo. Hai outro Juan, claro. Hai outro Juan. A min confiaron unha tarea que teño cara de delegar, según parece, como me dixeron. Por cuido dos cartas, o tesoureiro. E bueno, non teño moito máis que comentar, simplemente... Cantos sodes na directiva? Somos 13 en total. E socios? Ahora mesmo andamos cerquinha dos 200. Que vai pasar o 21? Bueno, pois o 21... Vedes como están aquí, están preparando o 21, que é todos con Carmiña. Todos con Carmiña. Nada, hubo unha desgracia no pobo,
por mala sorte, pero bueno. E nada, falando entre nós o día siguiente, justo, dixemos que había que facer algo. Chamei a un amigo da familia para ver se tamén eu sabía. Según me colgou o teléfono, o primeiro que me dixo, creo que estamos pensando no mesmo. E nada, para diante. O seguinte paso foi falar ca familia toda, para que nos deran permiso para facer isto. O sea, que isto está, por si alguén ten dúbidas, isto está falado con Carmiña, e que a súa familia para facer isto e este... Eu penso que foi desde a educación, é dicir, o xusto día seguinte, efectivamente, que ti e máis foron a falar ca familia, e desde ese momento cero foi cando se empezou a tramitar, porque, bueno, se pode facer moitos actos, moitas tal, pero, bueno, para min, ou para nós, consideramos que primeiro é o permiso da familia, se estaban de acordo, penso que nos están agradecendo e nos agradecidos que sea así. E que vai haber ese día 21? Pois un lote de actividades. Es que mira no cartel porque hai un lote de actividades. Eu creo que sei de memoria, pero... Bueno, empezamos... Empezamos ás 10:30 con a andaina solidaria. Un camiño máis ou menos unha hora polo pobo, polos montes nosos, polo entorno todo, e remata aquí outra vez no centro. En que consiste esa andaina? Recorrer, pois, se fun eu un dos que mirei os camiños que tal, consiste en entrar por unha das calles e de Castro e salir por outra Laxe, porque a asociación é Castro e Laxe, e desde ali tamén ver as vistas do pueblo, e o costaneiro que hai que ir ben preparado e ben comido, e a ver se recaudamos algunha fruta polo medio para... E logo despois? Despois, ás 11, temos os nosos gaiteiros, como sempre, os da beira do monte, pero a maiores se nos uniu hoxe a coral de veteranas de Culleredo. Entonces van compartir esta hora, van tocar unhas pezas outras pezas outros. E onde tocan? Fora, na polideportiva? Na polideportiva. Vanse desenvolver moitos actos na polideportiva e aquí outros? No centro social outros. Vale, seguimos. Despois, ás 12, de 12 a 4:30, vai tocar Abel, que todos conocemos, vai traer un lote de invitados a cantar, a tocar con el, así son Bermú. Abel é un discípulo da antigua Orquesta Mayo de Laxe. Sí, vai ter algunha actuación interesante, porque ven un cantante de fados, ven, bueno, algunha cantante tamén máis da contorna, como Mari Carmen, bueno. Vai traer variedade, sí. E logo despois seguimos con... As 4, bueno, no medio de Abel hai xantar popular, onde temos que dar as gracias totalmente aos bares, carnicerías que todos han aportado para que poda haber comida no evento. Temos que dar as gracias total. O sea, que vai a ser un xantar que se prepara con produtos donados de aquí, da contorna. Tamén hai do Burgo e... O sea, do Concello e da comarca. Mellor hai alguén máis que... Sí. Porque os amigos da Abel non son só de aquí, sino que forman parte da comarca e máis lugares. Sí, ayer ainda falando con un grupo, pois son de Cambre e tamén van traer, así que, porque son panadeiros e van traer cousas, así que... Todo eso pagando un mínimo diñeiro, porque é recaudar todo o que podamos de todos os... A idea é que se van a pagar 10 euros de entrada, que se vai dar unha pulseira para que a xente poda entrar e salir, os nenos gratis, e despois eso te dá, digamos, dereito a estar en todos os actos. Despois a comida se paga aparte, o bar... Digamos que sería un pouco a entrada a todos os actos. Sí, 10 euros para libre por os actos. E despois o que tú consumas... E o que consumas, claro. E o mercado solidario que se vai poñer, tamén toda a recaudación vai a ser para... Todo o que se recaude aquí vai a ser de donación para Carmiña. Seguimos. Estamos no xantar e de sobremesa. Sí. Antes de que termine Abel, ás 4,
se xuntaron dúas rutas moteiras que pode falar Alberto máis delas. Si, todo xurdiu porque aquí en Vilaboa temos un grupo de moteiros que máis ben un grupo de amigos. Nos chamamos motoclub, pero somos un grupo de amigos. Entón, sobre uns 50 tal, empezamos a xurdir a idea de, oye, facer unha ruta, porque así, oye, porque tamén a xente do motor, pois, si quere contribuir tal. Se xuntou outro grupo máis, da Coruña, bueno, ahora parece ser, se nos dixeron, vai vir xente de Redondela, de outros motoclubs, vai vir xente tal. Entón, hemos organizado unha ruta que, de feito, onte pola noite foron a dar unha volta de varios grupos, e vai ser unha ruta de uns 50 kilómetros, todo sobre o Concello, se está planificando ca Policía Local, polo tema dos cortes e organización, e esperemos que cheguen antes, para que estén aquí con nós, e logo marcharon sobre as 4, si, as 4 arrancarán, para chegar sobre as 5:30, unha ruta de 1 hora e media, máis ou menos. E logo, despois, seguimos? Despois, según termina a ver, as 4:30, aquí dentro do local social vai haber un teatro. Surxiu do fillo de Juan, Sergio, que ten unha obra de teatro aí, de Sastre. Ten moi boa pinta, a verdade. Esperemos que a xente o disfrute porque é algo diferente que no pobo, que nunca hubo teatro aquí no pobo. Está moi ben. E logo despois xa casi comeza. Despois, si, ás 7 xa empezan os grupos. Temos 4 grupos, van tocar sobre 25, media hora cada un, donde Gremlins toca a neta de Carmiña. Temos Macaos de Cambre, que tamén son familia. A banda do camión, que é Iván, que é grandísimo amigo da familia. E a maiores temos Xogos Sucios, que é unha banda que xa tocou aquí en Castro, e moi querida aquí. E esperemos que traigan moita xente, porque creo que vamos disfrutar moito de todas as bandas. E unha cousa que vai haber xogos hinchables tamén para os nenos toda a tarde, tarde a mediodía tamén comentaron, non? Como decíades antes, esta actividade non só vai ser para xente maior, sino que vai ser para xente maior, para xente nova, para pequenos. E a nos gustaríanos que nos dixerades, para así rematar un pouco, pois varias cousas. Onde se recaudan os cartos, como se recaudan, volver a contarnos un pouco como sería ese día, e logo pois unha frase final de que aquí, como estuveramos na televisión, aquí tedes a cámara, entón decide o que queirades a xente de Culleredo e de toda a contorno. Pois hai varias maneiras de colaborar. Temos un afilacero que empezou antes de ayer, onte. Temos o tema das entradas, que son 10 euros a entrada. Vai haber botes para colaborar, mercadillo solidario, comida, barra, rifas para sorteos, que nos regalaron de todo para poder sortear e sacar dinheiro. É outra maneira máis de recaudar. É outra maneira máis. E tamén temos que dar as gracias a moitísima xente, porque nos regalou de todos, entre spas, entradas para o Depor, bueno, temos un infinito de regalos. Non sei se falta algo. Sí, a ver, o máis bonito de todo é que hai grandes empresas e grandes negocios e toda esa xente o fai dunha maneira que non queren publicidade, non queren nada, queren contribuir, botar unha man, e para min é o que nos fai un pouco máis forte, máis solidario nese tinglado. É dicir, para min este evento pode ser un antes e un despois polo tema de relacións humanas, que estábamos un pouco vencellados de todo o tinglado. Ahora mismo vexo que está a xente super unida, super tal, o único que desexamos que colabore todo o mundo. Xa vamos a mandar uns huevos aí a Santa Clara para que non chova. Bueno, animadevos a vir e colaborar e vadelos pasar ben, ademais. A mí tamén he de dicir que me emociona ver a resposta que se ve en todos os niveis.
Me emociona moitísimo. E, a ver, isto, botar a andar a asociación leva o seu chollo, ainda que non se vea nada, non vexa nada, leva chollo, non? Pero ver estas cousiñas así, que digo, mira que ben que xa están montando a asociación, parece que foi a xustificación para decir, sabes, a verdad que compensa emocionalmente. Tamén agradecer aos grupos municipales, BNG, BP, PSOE e todos, porque máis ou menos se puxeron todos de acordo, que é fundamental tamén eso, e tamén notas a axuda, notas os ánimos, notas, bueno, penso que todo o mundo está nun menor ou maior cantidad, están aportando o seu graño de arena, que isto é moi importante. Bueno, pois nada. E depois estamos aquí a disposición de calquer veciño os vernes de... Sí, a partir de abril. Vamos a poner un turno fijo de estar aquí de 5 a 7, mentras non haxa, por lo menos os viernes de 5 a 7 a partir de... Vamos a repetirlo outra vez, a partir de abril. Sí, a partir despois de Semana Santa, os venres estaremos sempre o local aberto de 5 a 7, porque ahora mesmo hai actividades das que se organizou o Concello, nós ainda non demos feito unha parrilla das nosas que hai sondeo, pero... Estamos aí... Se hai sondeo, pero bueno, levas o tempo a contactar con monitores, ver usuarios oficiais, o sea, reais... E aparte, como a secretaria se va de vacacións, nos deixa abandonados hasta que non cheguemos, non podemos facer nada. Siento moito porque me pillou unha viaxe e non podo estar no acto, pero bueno, era así a logo cousa. despois hai outra cousa que podedes, que a xente pode facerse socia, que tedes un formulario. Sí. Onde se pode consultar eso? Temos unha web, temos enlaces desde Facebook e Instagram, hai enlaces para poder acceder ao formulario. Entonces, a través da asociación Castro Elaxe, vecinal Castro Elaxe, desde Facebook e Instagram, porque o logotipo da web, como foi todavía así, digamos, sinxela, porque non temos cartos para pagar, digamos, o mantemento, ten un logo, o sea, unha dirección moi larga. Bueno, pero entón buscamos a Asociación Vecinal Castro Elaxe nas redes e aí aparece o formulario para que nos hagamos socias e socios, e o 21 pois esperamos vos a todos aquí. Un inciso, se estamos a partir de abril aquí, pois tamén podremos facer socios aquí en ese horario de 5 a 7. Sí. Xa polo menos informar a xente do que... Esencialmente das dudas que haxa, recoller suxestións, queixas e de todo. Pode haber xente que non sepa facer o formulario e facemos nós desde aquí sin problema. No, e falando con xente vaise notando que se bota de menos o espazo aberto, non? Que pasa que, bueno, generar un horario ahora mismo de atención continua é complicado, pero parece que pudiera haber voluntarios que se ofrecerían para colaborar con nós e estas portas abertas a colaborar con todos, pois genial. Pois moi ben, pois ata o día 21 que nos vemos aquí. Todos, E agradecervos o traballo. Bueno, agradecervos tamén a vos. Agradecervos que vos xuntarades hoxe aquí para contarnos isto e, bueno, pois vamos todas e todos con carpeta. Exactamente.